Está a tope, Rocío, a verdade é que a xente está aproveitando moitísimo porque sí que é certo que, claro, hoxe temos neve a tope e, de feito, está nevando bastante e isto non achanta a ninguén. Estamos aquí, de feito, co director desta estación, Víctor. Temos moitísima xente hoxe, abriste desas portas e xa estamos a tope. Sí, pues a verdade que sí. Bo día, estamos xa inaugurando a tempada de 25-26, a verdade que estamos moi ledos de poder abrir nesta época de Nadal. Esta época de Nadal esperades che, o sea, eu entendo que esta temporada vai ser boa. Esperemos, porque esta mañá nevou, pero empezou a chover, bueno, ahora está empezando xa vedes, un pouco de niebla, bastante niebla, e bueno, estamos aí a ver se nos suben as temperaturas, pero bueno, estamos ledos de poder. Suben as temperaturas que eu creo que sí que dicíasme que íbamos ter sol, non? Sí, eu creo que vai abrir o día, un pouco vai abrir, pero bueno, a ver o que pasa. Eu o que vos podo dicir é que estamos estupendamente, aquí estás estupendamente, temos cativos e para todas as idades, verdad? Sí, a verdade que sí, temos unha estación familiar e poden disfrutar desde os máis pequenos aos máis maiores. E temos aquí, vamos, esquiadores ata profesionales e todo, porque voume acercar a este chaval que temos aquí. A ver, como te chamas ti, amigo? Álvaro, Álvaro, ti de onde ves? de Coruña. De Coruña, ves aquí chegado, estás esquiando, pero eu vexo-te unha postura moi profesional, Sí, Sí, a verdade é que daslle moi ben aí ao esquí, o que? no sé. Ves todos os anos ou é a primeira vez que ves así a neve? No, ya llevo muchos años. Moitos anos leva aquí vindo, pois a verdade é que xa vedes. Eu vou ter que coller aquí un pouco uns esquís e practicar contigo. Fasme de profesor? No, No, non me fai de profesor, amigos, pero isto... Como así? Non me queres nada, amigos? no. Pois aí o tedes, chavales, xa sabedes, aprendede del, non lle digades un extraño que lledes ensinar a esquiar, porque nunca sabedes quen pode ser. Pero este bigote xa vos digo eu que é moi bo, así que vou esquiar, amigos, que non quera Álvaro.